Tras a intervención da pregoeira, as autoridades tomaron o relevo. Ao son das gaitas se enfrontaron o paseo da Calzada e tras o tradicional corte de cinta dispuxéronse a brindar por unha festa do Albariño que non parece que vai a decepcionar a ninguén. Yo podría decir que la fiesta del Albariño se inaugura hoy con muy buenas expectativas, pero no lo voy a decir, lo que voy a decir es que se inaugura con una realidad que es que hay más gente que nunca. Es una maravilla ver cómo cada vez hay más gente que se acerca a nuestras casetas porque el Consejo Regulador lo organiza con mucha ilusión, porque es un acto promocional para nuestras bodegas y nuestros viticultores de primer orden. Se dende o sector reciben esta edición número 66 da Festa do Albariño cos brazos abertos, non o fan menos dende o Concello de Cambados. A vila prepárase para acoller unha afluenza de visitantes que confirman o éxito desta celebración e o poder de atracción do viño albariño. Tanto é así que semella imposible que o vindeiro ano non presuma do selo de interese turístico internacional. Pois a xente ten ganas da Festa do Albariño, a xente ten ganas de vir a disfrutar, de vir a pasalo ben. E bueno, a ver, agora se nos acompaña tamén o tempo, que dan días de moitísimo calor, pero bueno, sei que eso non vai a ser obstáculo ningún para que a xente se achegue un ano máis á Festa do Albariño. Estou segura que moi pronto esta festa terá declaración de festa turística de carácter internacional, entón xa o pastel será absolutamente redondo e tamén ese día voltaremos a brindar cun viño albariño, con noso viño, con ese viño dourado que soamente velo se enamora, non digamos bebelo, eso xa é a gloria. A conselleira do Medio Rural tampouco faltou a inauguración desta cita. A Festa do Albariño reunirá milleiros de persoas en Cambados durante os 5 días que dura a celebración, un escaparate insuperable para os Rías Baixas. E falar de festa e falar de promoción, e esa é a liña que temos que seguir. Todos da man, viticultores, adegueiros e institucións, ao final lógrase aquilo tan ansiado, e o ansiado é que cada vez haxa máis participación en festas gastronómicas como esta, e que ao final Cambados, Rías Baixas, sexa sinónimo de Galicia e, polo tanto, sexa un gran atractivo. Ademais dos tradicionais brindes nas casetas das 3 grandes cooperativas do Salnés, un dos stands do Paseo da Calzada que chamou máis a atención das autoridades foi o que ocupa o punto morado da festa. Trátase dun espazo no que as mulleres que sexan vítimas de algún tipo de agresión sexual poden atopar axuda e asesoramento. Tamén fai unha aposta moi importante pola igualdade. Eu quero felicitar a alcaldesa por ter decidido que por primeira vez unha muller lea o pregón e sexa protagonista, pero tamén por ese punto morado ou lila ou violeta, un punto de información contra as agresións sexuais que parecen ás mulleres. Tras a inauguración, a festa non rematará en Cambados ata o mediodía do domingo. Mentres, milleiros de litros dos mellores Rías Baixas regarán unha celebración que todo o mundo agarda transcorra con moito viño, pero sempre con sentidiño.